Novo triunfo do EFM Concello de Boiro que xa suma 16 seguidos. As boirenses firmaron un bo partido para superar o Tomiño por un traballado 1-3. O Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro non baixa o pé do acelerador e continúa no máis alto da primeira división feminina Arzúa Ulloa. As do Barbanza non coñecen a derrota nas últimas 16 xornadas, xa que veñen de sumar unha nova vítima ao seu rexistro, o Tomiño. O Alivio abriu as súas portas para coller este interesante duelo entre o conxunto local, cuarto, e o líder, nun duelo polos primeiros postos da táboa. A emoción estaba no menú da tarde e as xogadoras puxeron o espectáculo. No minuto 7 abriuse o marcador e foi Marta Domínguez a encargada de facelo para adelantar as boirenses. O dominio visitante víase no xogo e no marcador e no 18 ampliouse a diferenza dende o punto de penalti. Laura Vila non perdou e o esférico bicou a rede para poñer o 0-2, resultado que se mantivo ata o remate da primeira parte. Miguel Ángel Ramos introduciu cambios para dar descanso ás xogadoras e manter a diferencia, pero o Tomiño acurtou distancias tamén dende o punto de penalti para poñer o 1-2 no 69. Faltaban 20 minutos para o final e as locais apertaron para intentar facerse cun punto, pero Boiro non deu opcións. Sumaron máis ocasións na área local e no 79 Rebeca Esteves desviou o esférico cara a súa propia portería para facer o que sería o definitivo 1-3. Novo triunfo da Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, que encadea xa 16 consecutivos, o que lle permite seguir como líder da táboa a pesar de estar empatado a puntos co segundo, o Orzán. Este domingo, as boirenses irán a pola 17ª. Reciben en Vista Alegre a visita do filial do Victoria Club Fútbol, sétimo clasificado, nun duelo que comezará ás 5 da tarde.